Que tal? Benvidos ao Preguntoiro. Neste luns comezamos coas nosas entrevistas a representantes políticos de Santiago e, como sempre, nos luns acompañanos o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Imos comezar, Rubén, polo debate que houbo nos últimos días, a semana pasada, a raíz desa presentación dos presupostos xerais do Estado aplicados a Santiago. Houbo moitas valoracións. Por parte da oposición, a valoración bastante mala, bastante negativa. Sen embargo, por parte do goberno local e na voz do alcalde, dicíanos Agustín Hernández que eran espectaculares. Moita diferencia de opinión, non? Sí, porque evidentemente son concepcións políticas pois moi diferentes a que pode ter o Partido Popular, evidentemente, da que ten o Bloque Nacionalista Galego, non? Eu creo que o primeiro erro que se comete habitualmente cando se fala dos orzamentos xerais do Estado ou dos do Parlamento de Galiza aplicados a Santiago de Compostela é centrarnos sempre no tema das infraestructuras, non? Basicamente as valoracións sempre son un sumatorio de infraestructuras, se hai tantos millóns para esta obra ou non hai tal aquela outra obra, non? Nos, desde logo, facemos unha análise diferente. Nos, o que cremos é que, ante todo e sobre todo, os orzamentos xerais do Estado son uns orzamentos tremendamente antisociais, non? E o que fan pois é perpetuar os recortes que o Partido Popular veu aplicando nos últimos anos pois neste exercicio, non? A pesar de que supostamente pois nos falan de que vivimos unha situación de certa recuperación económica, non? Pero claro, se vamos a analizar as contas, o que vemos é que se reduce un 15% pois a cantidad de diñeiro que hai para as prestacións por desemprego para a xente que está parada. Que os xubilados só lle vai subir a pensión o 0,25%, o mínimo que pode subir por lei e que, polo tanto, consolida a perda de poder adquisitivo das persoas maiores pois acumulada dos últimos anos. Vemos que baixa as partidas asignadas ou se conxelan, no mellor dos casos, para a lei de dependencia. Vemos que se conxelan na práctica porque son un 0,2, todo o que ten que ver para as bolsas educativas, etcétera, etcétera, non? Por lo tanto, todo o que ten que ver con ese gasto social, coa perda de dereitos acumulado, pois o que consolidan pois son unhas contas que van a ser as contas da consolidación dunha situación de desemprego, de precariedade e incluso pois de pobreza que non nos podemos permitir, non? En Santiago ti pensa que hoxe hai 22.000 persoas en risco de exclusión social, pero que desas 22.000, 4.000 están nunha situación de pobreza extrema, que temos máis de 7.000 persoas que queren traballar e non atopan un posto de traballo. Bueno, pois para toda esa xente, estes orzamentos pois non van a dar ninguna resposta, non? A marxe diso, pois certamente hai que falar de infraestructuras, non? No caso das infraestructuras, bueno, pois o que temos é que os orzamentos non deixan de ser unha promesa, non? É o que o goberno nos promete que vai facer no ano 2015, non? Bueno, para saber se ese goberno ten credibilidade, o que teníamos que mirar é que pasou no 2014, no 13 e no 12. E se miramos o que nos prometía o goberno e o que finalmente fixo, pois do que nos decataremos é que non teña moita palabra, non? E que do prometido o feito, pois hai un bo treito, non? Bueno, se temos en conta que estamos a uns meses dunhas eleccións, pois todavía hai que coller con máis pinzas o que promete o goberno central que vai facer en Santiago de Compostela. En calcara caso, moitas actuacións veñen moi de atrás, pois sexa o paso inferior do túnel de Conxo, sexa o desdobramento pois na entrada do polígono do Tambre, sexa o desdobramento da autoestrada P9, que además vai financiar basicamente a concesionaria Audasa. E despois hai outras actuacións que para nós son moi discutibles, non? Pois, por exemplo, contémplase unha partida orzamentaria para crear unha nova entrada desde a autoestrada P9 hacia a cultura. Bueno, cada un terá a súa opinión, se iso facía falta ou non facía falta. Ahora ben, cando os recursos son moi escasos, hai que priorizar. E eu creo que non se está priorizando correcto. Por exemplo, remato con isto. Nós temos demandado en moitísimas ocasións pois reformas pois tanto no Eixo ou na Xionlla de seguridade viaria. Por desgracia, todos os anos morre xente neses accesos. E iso non está contemplado nos orzamentos. Para nós, iso é máis urxente que unha saída, unha entrada hacia a cultura desde a P9, non? E o que máis nos preocupa, desde logo, pois son os grandes incumprimentos en infraestructuras que son fundamentais para a cidade, como é a depuradora, como é a estación intermodal ou incluso a baixada tan pronunciada que hai tamén na asignación ao Consorcio de Santiago, non? En canto a esa estación intermodal, debido a esa partida que figura nos presupostos xerais do Estado para mellorar a estación actual, tanto o PSOE como o BNG coinciden en que se reflexa claramente, na súa opinión, que se rexeita e que se renuncia a esa estación intermodal, definitivamente. É que é evidente, non? Porque os números falan por sí solos, non? Hai unha partida orzamentaria de 200.000 euros, que iso é, como dicir, cero. O
sea, por unha partida orzamentaria por exercicio 2015 de 200.000 euros para a estación intermodal, é dicir que non se vai facer. Bueno, é un problema, non? É un problema porque para nós, para o Bloque Nacionalista Galego, o importante non é facer unha estación para recoller os viaxeiros de alta velocidade, porque certamente non se podría coincidir co anterior alcalde. Si só queremos unha estación para cando este operativo o tren de alta velocidade e poidan baixar os pasaxeiros, pois con lixeiras reformas podería valer a estación que hai. O problema non é ese. O problema é que cando falamos de estación intermodal, ou polo menos cando BNG fala de estación intermodal, está falando dunha das infraestructuras máis importantes que se poderían facer en Santiago nos próximos 50 ou 60 anos. Por qué? Porque nós o que estamos a falar é dunha estación que tería a estación de autobuses e, polo tanto, a actual estación de autobuses San Caetano baixaría onde está o xa de Renfe, estación de autobuses, tería estación de tren e sería un intercambiador entre o bus urbano, o bus metropolitano, o tren de cercanías e de media distancia e, polo tanto, pois, o que cambiaría é radicalmente a mobilidade en Santiago. Vostede pense no que suporía poder trasladar todos os buses que teñen como epicentro a Praza de Galicia ou a Rosa nesa estación intermodal. E vostede imagínese que todos os buses que veñen da área metropolitana, que veñen de Bertamiráns, que veñen de Cacheiras, que veñen de Sigüeiro, pasaran nesa estación intermodal e, por tanto, eu puidera baixar malí e automáticamente coller pois, para o polígono do Tambre, para o hospital ou para onde fora. Non? Por tanto, eso é o concepto de intermodalidade sin entrar xa en cuestións urbanísticas que tamén serían importantes de como mellorar a permeabilidade non? Entre o Ensanche e Pontepedriña, incluso o acceso ás Banías do Sar e demais. Sin entrar niso, simplemente desde unha perspectiva de mobilidade, o importante que ese proxecto, non? E o importante que sería, por exemplo, para o pequeno comercio do Ensanche, que millóns de visitantes ao ano tiveran o punto de entrada no Ensanche Compostelán e que para ir á Catedral, para ir á zona histórica, tiveran que subir a pé por diante dos escaparates pois, do pequeno comercio do noso Ensanche. Non? Por lo tanto, eu creo que un proxecto estratégico e unha pena, desde o meu punto de vista, que non se defenda con máis vehemencia, non? Porque é evidente, non ten por que ser agora. Eu non defendo que teña que haber grandes partidas para o 2015. Eu o que defendo é que haxa unha folla de ruta clara. A mí se me di, mira, en 2015 non pode ser, pero si en 2020 íbamos a traballar con esta orientación, ou vamos a ir facendo por fases. Pero non, o que hai é un descontrol total. Conde Roa nos decía que primeiro que non facía falta, despois que tiña que ser a Lavacolla, despois que valía un apeadeiro, despois todo marear a perdiz e a conclusión é que despois de 4 anos do Partido Popular estamos no mismo punto que estábamos hai 4 anos, nada. De feito, o seu compañeiro da oposición, Paco Reyes, dicíanos nas súas valoracións destes orzamentos que o alcalde actual fora unha das persoas, dicían, e digo literalmente, que boicotearan ese proxecto da estación intermodal, que cando era conselleiro non optaba non por esa... Non, é que certamente foi así, non? Quer dizer, por parte do Partido Popular, cando houve unha mesa interadministrativa onde estaba o Estado, onde estaba o Goberno Galego, a Diputación, o Concello de Santiago e a parte de colexios profesionais e demais, pois hubo un boicot activo a esa decisión, non? Bueno, eu creo que eso daquela foi un erro e é un erro non defendelo con vehemencia neste momento, non? Porque eu creo que o problema é cando as decisións políticas teñen consecuencias tan graves para os cidadáns e o mellor exemplo é a depuradora, mellor incluso que a estación intermodal. Mire, o Bloque levaba moitísimo tempo avisando, dicíndolle ao Partido Popular, ollo co cambio de ubicación da actual estación depuradora, porque nós non estamos en contra de que se cambie de ubicación, sempre cando se garantan dúas cousas. Unha, que o novo emplazamento vai a ter pois, unha mellor xustificación, porque tanto desde unha perspectiva medioambiental como desde unha perspectiva social se mellora, pero, ollo, sempre cando non se perda a financiación europea que hai para este proxecto, porque senón, quen vai a pagar todos os millóns de euros que costa esta infraestructura, non? Bueno, pois, como dixemos, fatalmente, ao final sí que se perdeu esa financiación de fondos europeos do 2007-2013, non? Daqueles 40 millóns que iban vir do Estado procedentes de Europa, ao final o único que se repescou foi un 10%, que son os 4 millóns de euros, 3.900.000, se non me falla a memoria, que están orzamentados este ano para as melloras na bella depuradora, non? Pero xa veremos se existe esa financiación europea ou non e en que condicións para a nova depuradora. Por lo tanto, o problema é cando unha mala xestión dun mal goberno, quen paga os platos rotos pois son os veciños e as veciñas, non? En forma pois, de impostos ou de perda de servicios. Eu creo que iso que non é tolerable.
En canto ao asunto da depuradora, o alcalde dicíanos que esas melloras que se van facer na actualidade que se vai aproveitar despois os mecanismos para a nova. Non sei se lle serve de desculpa ou non. Mira, de desculpa non me sirve e quero ver eu como se fai eso, non? Porque é unha cousa de dicilo e outra cousa é facela, non? Eu creo que o que tiña que estar en obras agora mesmo é a nova depuradora de Santiago, co retraso absolutamente injustificable, e que o problema é que eu creo que hubo unha xestión pésima por parte do Partido Popular durante todo este tempo e se engañou durante moito tempo o conxunto da cidadanía, non? E cando están en xogo tantos fondos públicos para poder executar unha obra que é imprescindible para Santiago, pois habría que ser moitísimo máis responsable, non? Porque imagínese vostede tanto algúns destes señores que fan tanta apoloxía do modelo de funcionamento da empresa privada con respecto á pública, que lle pasaría a un xestor dunha empresa privada que por unha torpeza e por unha mala planificación pois perde unha financiación tan importante como esa, non? Por lo tanto, os feitos é o que hai que remitirse, pois vamos a empezar o ano 2015 e non hai visos nin siquiera exactamente de como van a ser os prazos desa hipotética nova estación depuradora e sobre todo como se vai a financiar, non? De todas formas, para os cidadáns que ao mellor non entendemos tanto dos procesos de obras de tal envergadura, dá a sensación como que as xestións ou os papeleos van moi despacio, porque fai falta estudos de impacto ambiental, diversos documentos, e parece que vai todo como lento, non? Por suposto, quer dicir, para calquer cidadán, para calquera cidadá, pois os trámites da administración pois están totalmente injustificados en moitos casos, ou cando menos son tremendamente tediosos e tremendamente longos no tempo. É evidente que a ver, que isto non é unha infraestructura calquera, estás falando dunha infraestructura que ten un impacto medioambiental que é moi forte, unha infraestructura que é básica para o funcionamento de calquera cidade e, por lo tanto, é lóxico que se sexa estricto tamén a hora de verificar cal é a mellor ubicación, en que condicións e demais, non? Ahora, e que hai moitos trámites da administración que, por ser tremendamente garantista, pois son tremendamente enfarragosos e tremendamente lentos, non? Pero é que este non foi o problema de dar. O problema de dar é que hai unha decisión política no seu día do Partido Popular de modificar a ubicación, non? E a partir de aí hai que empezar prácticamente de cero, non? Bueno, é unha decisión, pois como calquera outra decisión. Ahora, quen a toma ten que asumir tamén as consecuencias de tomala, non? E nese sentido non se advertíamos. Ollo, que pode pasar precisamente o que está pasando neste momento, non? Pois seguindo cos presupostos, deuse a circunstancia de que a semana pasada falábamos de distintas cifras, porque a oposición dábanos unha cifra no que é puramente as infraestructuras, como decía vostede, que ao final collemos os presupostos e comezamos a sumar partidas, non? De algunha maneira, dicíannos 24 millóns destinados a obras, a actuacións en Santiago, sen embargo o alcalde falaba de 60 millóns, porque ao parecer despois, pois, preguntando, el inclúe unha partida de 40 e pico millóns que serían da ampliación da AP9, que son extraorzamentarios. Pero mira, que é unha estupidez. Eu, se me permites, desde o BNG non vamos a entrar moito pois nese rifirrafe de cifras que non ten ningún sentido. Mire, eso é unha cuestión de como se contabiliza exclusivamente. Mire, hai unha actuación moi importante que é o desdobramento da autoestrada P9 ao seu paso por Santiago. A cuestión é que o grosso desa actuación vai a pagar a empresa concesionaria, non vai sair dos fondos do Ministerio e, por lo tanto, é lógico que eso non se contabilice como inversión do Ministerio de Fomento en Santiago de Compostela. É difícil cuantificar outro tipo de actuacións. Hai que cuantificar o total que está orzamentado para a autovía Lugo-Santiago. Bueno, discutible. Solo orzamentamos, só lle imputamos a Santiago o tramo Lavacolla-Arzúa. Bueno, quer dizer que é unha cuestión contable, non? O que hai que mirar é o que hai e o que non hai, non? Entonces, bueno, pues, o que hai sobre o papel, que xa veremos que é o que se executa, pois é o que xa coñecemos todos, non? Pois ese paso inferior de Conxo, desdobramento do polígono do Tambre, este desdobramento da autoestrada P9 e unha cousa que eu sí que considero que é moi importante, que é esa rotonda de enlace entre a P9, o polígono da Xionlla e a autovía cara ao aeroporto de Lavacolla, e pouco máis. É pouco máis, porque cimborrio arriba, cimborrio abaixo da catedral ou actuacións pois, de carácter menor, pouco máis, non? Que o que non hai? O que non hai é pois, unha
planificación e os compromisos claros ca estación depuradora, ca estación intermodal e unha baixada importante, por exemplo, no consorcio de Santiago con todo o que eso implica, non? Por lo tanto, calificar estes orzamentos de excelentes, pois eu creo que non se corresponde ca realidade. Non son excelentes, evidentemente, desde unha perspectiva social, que a nós é o que máis nos importa, porque nós consideramos que en calquer contexto, pero sobre todo nun contexto como isto, o primeiro que hai que atender son as persoas. Entón, a min, se mañá hai un carril menos na P9, pois mire, é importante que haxe un carril máis na P9, pero non é o fundamental. O fundamental é que hai moitísima xente pasando fame, que hai moitísimos nenos e nenas que teñen problemas de nutrición, que hai moitísima xente que é incapaz de chegar a final de mes e que non se crea actividade económica, dinamismo que xenere postos de traballo en Santiago. Ese é o problema fundamental. Despois, se a maiores deso, oiga, pois podemos mellorar algunhas das nosas infraestructuras, perfecto, pero nunha escala de prioridades, o primeiro, desde logo por o BNG, son as persoas e despois os ladrillos. Os problemas sociais dos que vostede nos fala danse en todas as cidades, tanto Santiago como no resto. No que sí podemos mirar o mellor un pouco máis pois é no tema das infraestructuras, porque non sei se vostedes tamén fixeron algunha comparación co resto de cidades galegas, como ven a Santiago nestes orzamentos do Goberno Central. Sí, o problema... Digo porque é o que máis se pode medir, non? Sí, o problema que hai nese tipo de casos, tanto nos orzamentos xerais do Estado como nos orzamentos da Xunta de Galiza, é que o que non se pode considerar a Santiago é unha cidade máis de 100.000 habitantes, non? E porque non se pode tratar a Santiago pois exclusivamente por unha cuestión poboacional. Santiago é a capital de Galiza a todos os efectos, non só a efectos administrativos e políticos, tamén ten que serlo a efectos orzamentarios e de investimento de outras administracións públicas na propia capital do país. E o que pasa é que lamentablemente eso non é así, ou polo menos nos últimos anos, desde logo non está a ser así, non? Quer dizer, hai unha parte do investimento que se fai en Santiago pois que está moi deturpado no que son as magnitudes polas obras de alta velocidade, non? Porque ao final eso que fai é pois, ver que unha porcentaxe importante do esforzo inversor do Ministerio de Fomento, pois, que máis evidentemente inviste pois, en infraestructuras, pois está dirixida cara a Galiza e a parte que se pode imputar pois, o caso de Santiago de Compostela, non? Pero bueno, eu creo que eso deturpa un pouco a realidade xeral, non? E unha mostra, pois, antes estamos falando de estación intermodal, en Vigo están as obras a pleno rendimento, pois aquí non é que non estén as obras, sino que non hai visos ni siquiera de que no corto prazo pois, eso vai a ser unha realidade, non? Imos cambiar totalmente de asunto, imos deixar xa estes presupostos xerais do Estado e imos falar da detención dun mozo hai uns días aquí en Santiago, un militante de resistencia galega, que supostamente sería o que atentou contra o Concello de Baralla, tamén hai uns días, era detido este mozo aquí en Santiago. Non sei, supoño que dende o BNG fan unha condena claramente deste tipo de accións, porque parece que houbo unha certa polémica no Parlamento, se algunhas formacións non eran claras condenando estes actos. Eu non sei, hai veces que teño impresión de que hai certas polémicas que son un pouco forzadas ou intencionadas. Eu creo que a posición do Bloque Nacionalista Galego é inequívoca, pero non neste caso, sino en todos os casos e de toda a vida, non? Quer dizer, o Bloque Nacionalista Galego condena, rexeita de xeito absolutamente categórico o terrorismo e accións violentas deste tipo. E a partir de aí, pois, non hai moito máis que falar, non? É o único que creo que sí que é certo que en todos os casos, non só en este, bueno, pues hai que aplicar pues, os principios básicos tamén dun Estado de Dereito, entre eles pues, a propia presunción de inocencia, pero desde logo, si no marco da investigación judicial se demostra que esta persoa ou outras persoas teñen que ver con unha actividade terrorista, pues, desde logo o Bloque Nacionalista Galego non ten outra cousa máis que lamentalo, condenalo, e desde logo, vamos, non hai ningún atisbo de dúbida ao respecto da agora, e como digo, de sempre, nos creemos que non há lugar no noso país para actividade dese tipo, para actividade violenta, para terrorismo, desde logo, vamos, o Bloque Nacionalista Galego non ten ninguna dúbida. Dentro desa polémica, o grupo AGE dicía que quizáis o PP utilizaba estes feitos de maneira partidista un pouco, e que din que igual sementaba certas dúbidas sobre se algunhas formacións
si eran claras con esa condea. Vostede tamén, dende o BNG, teñen tamén ese tipo de visión? A ver, eu que creo que por parte do Partido Popular, non de agora e non só daqui, pois houve moitas ocasións instrumentalización, lamentablemente, de todo o que ten que ver ca actividade terrorista, non? Non é de agora, como digo, e non é só de aquí, non? En calquera caso, xa che digo, eu creo que intentar crear polémicas estériles e moi forzadas onde non as hai. Eu repito, por se alguén non lle queda claro, a condena do Bloque Nacionalista Galego a calquer tipo de actividade violenta no noso país é clara e rotunda e sin ningún tipo de dúbida. Deixamos as polémicas, imos ir a temas máis concretos da actualidade municipal en Santiago. Outro día anunciábanos o alcalde, despois da Xunta de Goberno, que se vai proceder xa á demolición desa Casa da Xuventude que está na Praza do Matadoiro, iniciarase xa en breve. Que pensan no BNG deste edificio? Están de acordo en que é preciso sacalo do mapa, por decirlo de alguna forma? Fíjate hasta que punto estamos de acordo que eso se vai a levar a cabo porque o propuxo o Bloque Nacionalista Galego, non? En concreto, levámolo como unha proposición en novembro de 2011 e conseguimos pois, que se aprobaba por unanimidade de todos os grupos políticos. Unha cousa bastante rara no noso Concello, lamentablemente. Pois esa que xa lle tardaba. Sí. Fíxese, estamos falando de 2011, el alcalde Gerardo Conde Roa. E daquela nos levamos aquela iniciativa porque entendíamos que era unha iniciativa interesante para a cidade. Ese edificio, máis alá das valoracións arquitectónicas, non son especialista, nin para min o elemento central, se é máis bonito ou menos bonito, non é ese o problema. O problema que víamos nós é que o parque de Belvís é un parque tremendamente fechado, quero dicir, os accesos ao mesmo son moi limitados e, desde logo, para as persoas que non viven habitualmente en Santiago, son un dos grandes descoñecidos. E aí había unha oportunidade de abrir ese parque ao conxunto da cidade, sobre todo ao conxunto do casco histórico e, sobre todo, nun punto privilexiado como é esa entrada do Camiño Francés na nosa zona histórica. Por lo tanto, eu creo que con ese derrube vai haber unha especie de mirador e o que se vai a dar é unha maior amplitude a esa entrada nese parque. Eu, sinceramente, creo que con esa actuación a cidade vai salir gañando. A partir de aí hai outros traballos que facer, porque haberá que ver que se fai cas traseiras da Rúa de San Pedro e outro tipo de cuestións que haberá que analizar. Nós o que sí que pedíamos é que o que non se perderan, porque entendíamos que eso non se podía perder, os servicios que actualmente se prestaban nese edificio. Hai que pensar que é un edificio que depende da Dirección Xeral de Xuventude da Xunta de Galiza. Aí había servicios desde a expedición do carné xoven ou o carné de alberguista, desde centro de documentación de información xuvenil, desde centros como Centro Quérote de asesoramento en materia afectivo-sexual ou todo o que tiña que ver cos programas europeos de mobilidade, de voluntariado europeo, outro tipo de cousas. Finalmente a Xunta optou por trasladar eses servicios á Rúa Ramón Piñeiro, ao lado do que agora mesmo son as instalacións do Servicio Galego de Colocación e, en calquera caso, eu creo que se non se perden eses servicios e se consiga abrir o parque ao conxunto da cidade, eu creo que seremos gañando todos, e isto é unha mostra máis do papel que debera xogar nunha situación normal a oposición. A oposición ten que fiscalizar a acción de goberno, pero a oposición tamén ten que ser propositiva, e nese sentido o problema é que, lamentablemente, na maioría dos casos nos atopamos con un muro da maioría absoluta do Partido Popular. Afortunadamente, naquela ocasión, conseguimos que se aprobara a nosa proposta por unanimidade e a partir do mes de novembro agardemos que sexa unha realidade. Pois a finais do mes de novembro está prevista que comece esa demolición. Antes de rematar, queríalle preguntar por un asunto, porque esta mañá daba unha rolda de prensa a concelleira socialista Mercedes Rosón, indicando algúns desperfectos que hai en algunhas zonas do casco histórico. Concretamente, respondía a unhas queixas dos veciños da zona da Algalia por lousas que están levantadas, algúns volardos que non funcionan e, polo tanto, poden entrar os coches máis tranquilamente pola zona bella. Falaba a Mercedes Rosón de que non hai unha boa conservación da zona bella. Non sei se vostedes tamén o ven así, que fai falta mantemento. Por suposto, non só que compartamos esas críticas, sino que o BNG xa te levado a través de diferentes iniciativas denuncias do estado de conservación da nosa zona histórica. Non só son lousas, non só o mobiliario urbano, sino incluso a mesma limpeza
das nosas rúas, papeleiras e demais. Eu creo que hai un abandono importante e hai unha cousa tamén moi preocupante para min, que é o tráfico rodado. Non o que recibimos en moitas queixas de veciños e veciñas que din que no último tempo se ten incrementado en moito o tráfico de vehículos privados, o non respeto dos tonelaxes das propias furgonetas e incluso os horarios de carga e descarga. En grande medida ten que ver con algo que comentabas ti, que denuncian os veciños e que nos tivemos ocasión de comprobar, que o mal funcionamento ou non funcionamento en partes importantes do día pois deses pivotes retrácteis, que tanto da Algalia como da Igrexa de San Fins, que o que fan é que haxa un paso pois máis indiscriminado de vehículos que non teñen autorización para pasar. En calquera caso, eu creo que a zona histórica de Santiago pois non de agora, senón que leva varios anos sufrindo un proceso de deterioro importante e, sobre todo, de abandono por parte da administración. E estamos falando de cuestións totalmente cotiás, pois de esa lousa que está estropeada, arranxala, pois de ter un servizo de limpeza que actúe con toda a periodicidade que ten que facelo, e un control do tráfico rodado. Son cuestións absolutamente ordinarias nas que se ten dado pasos para atrás importantes. Pois ata aquí chegamos, Rubén, nesta conversa deste luns. Moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos aquí no plató. Moitísimas grazas a vos. E nos voltamos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.